Ahora vamos a pechar as intervencións da mañán ca conferencia de Ricardo Suárez de García, que é sociólogo e historiador, non? Investigador na Universidade Pablo de Olavide, onde existe, traballan tamén algún outro historiador galego experto na cuestión dos montes, como David Soto. El concretamente está traballando en historia ambiental ou no marco da historia ambiental e concretamente de forma máis específica na xestión dos montes de algunhas comunidades de veciños do sur de Galicia, de modo que vai nos a contar un pouco estos casos, digo, a partir do seu estudo de como xestionan as comunidades veciñais, cambios productivos, desarticulación e reinvención dos montes veciñais en man común. Bueno, como que penso que xa estamos case no tempo do recreo, vou intentar ser rápido para non deixarvos en el. Bueno, a nosa investigación, tanto de David como a mí, enmárcase no neoinstitucionalismo, na teoría de Armstrong. Estes son os 8 principios para estudar os bens comunais que esta autora que gañou o Premio Nobel fixo. Pero, bueno, non me vou parar moito, límites claramente definidos, refírese a que cada unha destas comunidades ten uns límites de entrada, é dicir, unha xente que é a que pode participar nelas, neste caso en Galicia, aquelas persoas que viven ao redor. Depois, as reglas de apropiación ou provisión refírese a cantidade de recursos que se poden extraer, de que xeito, pero, bueno, isto diferencias dependendo de cada unha das comunidades. E, bueno, os acordos de elección colectiva, pois aquí en Galicia, nos montes veciñais, realizanse en asamblea de forma democrática a día de hoxe, a supervisión é levada a cabo polos propios veciños, sancións normalmente non fan moita falla, e, bueno, hai en algúns casos entidades sanidades, como pode ser as mancomunidades, que son cando varias comunidades de montes veciñais traballan de forma conxunta en algunhas das cousas. O recoñecemento a día de hoxe funciona porque hai leis que son as que regulan como funcionan as comunidades de veciños. Bueno, isto non ten máis interese. Autores como Guarde nos falan de que estas reglas das que fala Ostrom tamén poden ser explicadas por outra clase de procesos, como pode ser conflitos, para que foran recoñecidas estas comunidades. Houbo moitas protestas ao longo dos anos 60 e 70 e este tipo de procesos tamén teñen a súa importancia a hora dos cambios e da resiliencia que ten este tipo de comunidades para seguir existindo. Tamén ten moita importancia a emulación de comunidades veciñas e de outros procesos que aparecen noutros lugares. As respostas ás crisis, hai casos de comunidades veciñais nas que, por exemplo, teñen incendios moi grandes que son precisamente as que problemas como estes son os que provocan que a veciñanza tome importancia sobre que hai que xestionar o monte, este tipo de cousas. As condicións biofísicas e materiais, os atributos da comunidade que xestiona tamén teñen importancia. Autores como Gallego tamén nos din que a identidade pode ter interese nestes. Bueno, os condicionamentos da recuperación dos montes veciñais en mancomún, pois hai que entender que chegou no ano 68 tras un proceso de loita da poboación, pero eran unhas xeracións que xa en moitos casos xa estaban moi alonxadas dos aproveitamentos tradicionais, xa que
estaban desposeídas por parte da administración que lles quitou as súas terras e reforestou. Esta forestación forzosa fai que estas comunidades se encontren cuns montes que non teñen nada que ver co que eran coas das xeracións anteriores. Ademais, esta recuperación dos montes veciñais chega no momento da Revolución Verde. A Revolución Verde refírese pois a chegada da maquinaria, a importancia dos fertilizantes químicos. É unha época de cambios que fai máis se cabe dificultosa a nova conformación das comunidades tras a recuperación. Desconéctase as diferentes actividades agrarias como a agricultura, a gandería, a silvicultura, que no pasado formaban todas un conxunto de aproveitamentos que funcionaban dunha forma máis ou menos conxunta. Agora, cada unha vai por un seu lado. E, ademais, unha cousa que me parece moi interesante que as novas leis que recoñecen os montes veciñais sinalan unha posibilidade de intervención estatal que supón a taxa de desconto. A que se refire isto? Que se eu quero facer un aproveitamento innovador ou un aproveitamento diferente ao que o Estado quere que eu faga, eu non vou ter moitos aliciantes a facer isto se o día de mañán pode vir o Estado e dicirme non, este non é o aproveitamento que tens que facer, tens que voltar ao, por exemplo, ao aproveitamento forestal. Eu non vou facer ningún tipo de inversión, esforzo, ou ni sequera vou pensar de que forma podo xestionar un monte se sei que o día de mañán me van cambiar todos estes esforzos ou inversións que estou facendo. Pero, bueno, polo tanto, aquí hai un erro, no segundo tiña que ser administrativo ou institucional, pero é unha triple ruptura nas comunidades de monte veciñal. Unha das rupturas é a biofísica ou económica, é dicir, pásase dun momento no pasado no que o monte era o sostén da actividade agraria a un momento no que a actividade agraria e a actividade forestal van por dous lados diferentes. Ademais, as actividades agrogandeiras pasan a ter unha maior dependencia do mercado, dependen dos insumos do exterior, teñen un deterioro das relacións de intercambio, é dicir, o aumento do IPC en outros produtos é maior ao que teñen este tipo de produtos e, como xa dixen antes, había unha desconexión entre esta. Por outra parte, hai unha ruptura institucional. Isto quere dicir que de unhas comunidades que no pasado funcionan consuetudinariamente, é dicir, funcionan por uso costume, sen unhas normas escritas, pasamos a unhas comunidades que están prácticamente aleccionadas dende a lei, que teñen que funcionar no marco das leis como di o Estado. E tamén hai unha ruptura identitaria da que xa falarei máis adiante. Bueno, en cambio, no metabolismo social. O metabolismo social, que quere dicir? A nivel local, a relación entre os recursos locales, os sectores mercantiles, se realizan transacciones tanto a nivel interior, o que pode ser o local, a liña amarilla sería o que ven de fora. Pasamos dunha situación na que case todo o que pasa nas comunidades de veciños realízase no interior, o sea, dentro do circuliño verde, a un momento no que os fertilizantes veñen de fora e todos os produtos van de cara ao mercado. O sea, pasamos dunhas economías moi cerradas que prácticamente viven nunha especie de burbuxa a unhas economías que compran de fora e venden para fora.
As características desta rotura de relacións de interconexión entre os distintos componentes dos agroecosistemas, os cultivos e os pastos e os bosques, pasan a ir cada unha por seu lado. Isto ten unha importancia indiscutible na conformación das novas comunidades. E crea unha serie de problemas tamén a nivel ecolóxico, para pasar dunhas comunidades moi agrogandeiras a unhas comunidades que se orientan prácticamente a ser espacios forestais de mercado. Este proceso de comunidades do pasado hacia comunidades máis forestais foi paralizado en medida por as formas de protesta que houve, protestas que se poderon levar a cabo tanto pois dende formas como prender lume, como arrincar as reforestacións, como seguir facendo os aproveitamentos do pasado a pesar de rascarse a ter multas, un montón de formas que entre os anos 40, 50, 60, 70 se estiveron levando a cabo, retrasaron este proceso, pero que foi inevitablemente pouco a pouco co decorrer do tempo. Esta desconexión entre os comunais e as economías agrarias locais xera problemas de sustentabilidade. Fai que a población se alonxe do ámbito productivo do rural, pero, por outra parte, tamén aparecen novas formas de aproveitamento noutros lugares. Bueno, neste gráfico vemos como crece a produción final agraria por medida da industrialización, ao mesmo tempo que a renta agraria cae. É dicir, o xeito de ter inputs externos de fertilizantes, ter cada vez máis maquinaria, fai que esta produción sea maior, pero vemos como os prezos caen, polo tanto, esta renta é menor. E tamén, por outra parte, vemos como nos anos 60 prácticamente non se compra nada do exterior e como isto tamén vai crecendo. É un claro, simplifica claramente este cambio do metabolismo social dende unha economía cerrada a unha economía totalmente aberta. A pesar diso, vemos como cae o número de ocupados no sector agrario. E aínda que a renta agraria se decaia un pouco, o feito de que cada vez haya menos empregados neste sector provoca que haxa dende o 90 ata o 2008 ata un 298% de aumento na renta per cápita de cada agricultor. Pero sí que é unha realidade con cada vez menos traballadores. Como decía Delmiro, isto non quere dicir que todas as realidades agrarias estean totalmente abandonadas, senón que siga habendo moita poboación que vive en entornos rurais, pero que xa non se adica a aproveitamentos agrogandeiros. Aquí tamén, este gráfico tamén nos amosa este gran cambio que hai no metabolismo social galego. Vemos como os pastos que nun momento, nos anos 60, teñen unha grandísima importancia, como tamén o ten o matorral, e, sen embargo, despois prácticamente non teñen ninguna importancia. Nos anos 60, o matorral é case a extracción máis importante e xa no ano 93 é nula prácticamente. Os pastos, aínda que nos últimos anos teñen un pequeno repunte, pasa o mesmo. E, sen embargo, o aproveitamento de madeira, que nos anos 60 era casi anecdótico, pasa a ser máis que todo o resto de aproveitamentos conxuntos.
Isto fai que a biomasa reutilizada, é dicir, a biomasa que vai dende o monte a xerar a producir nova actividade dentro do mesmo aproveitamento, é dicir, a facer a cama dos animais ou a alimentar estes propios animais, é dicir, non é vendida directamente ao resto do conxunto da sociedade, pase de ser no ano 1960 dun 80% a reducirse a metade en 2012. Sen embargo, o aproveitamento social da biomasa, que ademais nos anos 60 non quere dicir que fose todo, nen a maioría fose madeira, senón que poderían ser froitos ou outro tipo de cultivos que sí que se facían no monte, pois este aproveitamento, esta biomasa socializada, é dicir, que vai cara ao mercado, crece en gran medida. Estes datos parecenme moi significativos do que acabo de falar agora. A extracción doméstica de madeira crece un 671% entre 1960 e 2012, pasando a supoñer o 53% do total da extracción de biomasa de Galicia, cunha participación mayoritaria, como dixo Edelmiro, de especies de crecemento rápido como eucalipto ou pino. E este dato é todavía máis increíble. En 2011, a superficie forestal de Galicia supoñía o 7,4% do total español e a arbolada un 7,9%. Sen embargo, o 55% das cortas de madeira que se realizan no Estado español, é dicir, 55%, 7,4%, parece... O peso territorial podría despensar, bueno, se realizan un 55% das cortas do Estado español en Galiza, poderíamos pensar que é unha actividade económica con gran importancia no PIB, pero, sen embargo, vemos que o valor engadido bruto da silvicultura só representa o 17% total. Entón, isto faríanos pensar que non ten sentido o sector forestal, pero cobra sentido cando pensamos dentro do punto de vista de que é unha actividade que non ten costes laborais, que non tens que aportar casi traballo, non tens que preocuparte de comprar cousas de fora, e no contexto dunha sociedade tan crecemente envellecida en moitos lugares onde hai xente maior que non lle apetece andar contratando a alguén, non lle apetece andar comprando ou xestionando unha empresa, pois é unha actividade moi segura porque é moi fácil de levar cara ao mercado, sempre hai quen che vai a comprar esta madeira, non tes esforzo e casi non hai que xestionar, o sea, que sería a actividade forestal en Galicia ten unha explicación en gran parte rentista. Poñer a man e coller os cartos. A desarticulación dos montes veciñais coa actividade agraria derivou nunha maior presenza de montes abandonados e de comunidades sen existencia nin sequera testimonial. Os últimos datos que se publican dinnos que é no monte veciñal onde hai máis superficie non arbolada que no monte privado normal. Isto ten explicación porque tamén en moitos casos nos montes veciñais non hai repartos de diñeiro, polo tanto non se levan a cabo actividades así económicas. Aínda que hai que dicir que no caso dos montes veciñais os datos difiren moito dunhas comunidades a outras e dunhas zonas a outras, como xa explicou Edelmiro. Estes datos fanonlo ver, a superficie arbolada e desarbolada nos montes veciñais é prácticamente a mesma, mentres que vemos que a arbolada no monte particular é moitísimo maior que a desarbolada.
Bueno, ahora vou a pasar a falar dos cambios que se introducen na xestión tras o recoñecemento polas leis dos montes veciñais. Na comunidade vella había un aproveitamento doméstico duns recursos colectivos. Quere dicir isto que tiñamos un monte que pertencía a todos, pero que utilizamos para obter biomasa para as nosas explotacións individuais. Hoxe en día, na maioría dos casos, son espacios poseídos, xestionados e aproveitados colectivamente. Xa non é un terreo colectivo que fai de sostén dunhas explotacións individuais, sino que é colectivo en todas as súas facetas. Antes, o aproveitamento non era igualitario. Isto quere dicir, se eu teño 20 vacas e ti tes 2, e os 2 temos o dereito de leválas ao monte, obviamente ti vas a facer un aproveitamento maior. Ou se eu teño unha finca moito maior que a túa, eu vou extraer máis biomasa que ti. No momento en que a extracción de biomasa dos montes veciñais deixa de levarse a cabo, xa este aproveitamento xa non deixa de ser tan igualitario. Ti vas a comprar fertilizantes na medida en que ti teñas unhas hectáreas de finca e eu vou comprar menos. Por lo tanto, a día de hoxe os beneficios son colectivos individuais, pero priman os beneficios colectivos, xa que é máis raro que se extraia biomasa dos montes. A última diferencia, que eu digo aquí, a ver a máis, é que na comunidade vella a xestión colectiva era xestión colectiva, pero había unha certa desigualdade na toma de decisións, e hoxe, por lei, as asambleas van por voto democrático, por lo tanto é un funcionamento moito máis democrático. Dende o punto de vista identitario, tamén se produce unha factura en torno á década dos 70. Pasamos dunha comunidade concebida como parte dos agroecosistemas locais e como sostén dos agroecosistemas a unha comunidade que é percibida como provedora de servicios. Unha vez se recoñecen os montes, pasan a haber unhas visións enfrontadas entre aquelas xeracións que sí que tiveron uns aproveitamentos no pasado e as novas xeracións que xa están desvinculadas ou que non coñecen o aproveitamento tradicional. Os primeiros, as xeracións máis vellas, queren seguir cun aproveito máis tradicional, mentres que os novos, isto que está corroborado por enquisas, ven como unha oportunidade modernizadora que pode xerar oportunidades económicas para desenvolver a comunidade. Outro conflito que aflora entre aqueles que creen que a comunidade debe complementar as inversións públicas, é dicir, pois cos beneficios do monte veciñal deberíamos mellorar as infraestructuras da comarca e outro tipo de servizos, e aqueles que creen que isto ten que facer a administración e que as comunidades son as que non deben asumir estas tarefas. Este xa paso cos 5 exemplos que estou estudando. Obviamente non hai tempo para que vos explique de todo, pero, bueno, para intentar corroborar algunhas das afirmacións que fixen anteriormente. Bueno, por exemplo, no Monte de Rosal, que é un monte de 1.500 hectáreas, teñen 18 traballadores, vou pasar directamente. Vemos como é unha comunidade provedora de servicios. En palabras do seu representante, invertimos un 15% dos beneficios netos en obras comunitarias e outro 15% as subvencións de actividades tan diversas como arranxar traídas de agua vecinal, actividades deportivas, culturais e todo tipo. Esta comunidade é un exemplo de como unha comunidade pode ser convertida en sustituta da acción pública. Este tipo de comunidade é exitosa durante os anos 80 e 90 e sigue na actualidade en moitas comunidades do litoral atlántico. Pero a non moitos kilómetros dali vemos o exemplo de Baiona, onde, dende o mesmo momento do recoñecemento do monte, hai unha gran tensión entre aqueles que creen que se debe facer inversión directamente sobre o monte e aqueles que queren un modelo máis semellante a este que os acabo de explicar do Rosal. Tras uns anos desta tensión, finalmente deixan de
deixan de facer inversións nas infraestructuras e dedícanse só a facer inversións no monte. Isto non quere dicir que non sexan unha comunidade que tamén provén de servicios, tanto materiais como miel e leña, como inmateriais como a preservación do monte. E a explotación xa non pasa a ser colectiva a través dos órganos directivos e a votación da asamblea, é dicir, non son os comuneiros nos que traballan no monte, senón que delegan. Vale. Bueno, vemos como hai outros montes que teñen unha orientación moi multifuncional, que lle dan outro sentido, outra identidade ao monte, montes que son de moi pouca xente, con 4 ou 5 persoas e que intentan volver hacia un aproveitamento máis de modo tradicional, e outros montes, como que senalo aquí, que son moi pequenos, que están enfrascados nun ambiente totalmente urbano, que se dedican a simplemente conservar e poñelo bonito para que crear unha boa paisaxe na que a xente non, sen sair do seu municipio urbano, poda disfrutar dos beneficios da paisaxe e dunha zona verde no interior dunha cidade. E, bueno, basicamente, hai unha cada vez máis heteroxeneidade de comunidades de montes, non necesariamente malo, senón que cada comunidade, en función do lugar en onde estexa, ten que buscar a forma de sair adiante. Non... Gracias a Ricardo Suárez por esta exposición tan apretada na que nos explicou, bueno, pues como se pasou dunhas comunidades veciñais e duns usos do monte, entre comillas, tradicionais, pois a outro tipo de comunidade, de aproveitamento, de titularidade, de toma de decisións, etcétera, non? Pero tamén variadas dunha comunidade a outra, das que funcionan, porque eu penso que tamén en Galicia hai moitas comunidades que existen sobre o papel, pero de montes, pero que na práctica non funcionan, a veces por un mero feito de despoboación, non? Bueno, vamos con algo de retraso, pidolle desculpa por eso. Agora imos ter un descanso hasta as 12:30, se retrasamos un cuarto de hora, ás 12:30 haberá unha mesa redonda e despois xa sin interrupción o debate final. Bueno, estuvo ben, gracias.